Carlos, boa tarde, un saúdo, parabéns con 5 días de retraso, pero, bueno, a que falta un partido para que rematar a primeira volta, que balance e análisis faz desta primeira parte da temporada para o equipo? Bueno, pois unha primeira volta moi igualada, na que o equipo creo que competiu en todos os partidos, estivo a un bo nivel, e creo que non houve equipos excesivamente superiores cando perdemos, e sempre estivo cerca de pelexar polos 3 puntos. É un equipo que creo que está conseguindo, que conseguiu ser un equipo moi recoñecible. Bueno, levades 4 puntos de ventaxa con respecto ao descenso nunha primeira parte da temporada onde sufrichedes 8 até a 9 lesións por xornada. Bueno, como valoras todo isto? As lesións son cousa do fútbol, evidentemente, pero creo que temos unha plantilla compensada, unha plantilla longa, na que cando o adestrador intenta facer cambios ou ten que facer cambios non se notan eses cambios, o equipo sigue competindo igual, cun nivel moi alto, con as ideas moi claras, e creo que as baixas non condicionaron os resultados do equipo. O equipo seguiu crecendo, sigue crecendo, e creo que para nós é importante recuperar todas esas baixas que foi importante recuperar as baixas que tivemos, recuperar a xente que agora está mancada, para que o equipo siga mantendo ese nivel competitivo para afrontar esta segunda volta. Carlos, estades fora do descenso, como acabamos de comentar, de todos os hitos, que aspectos ou facetas do xogo consideras que o equipo debe mellorar para acadar a permanencia? Creo que o máis importante que temos que mellorar é a eficacia ofensiva de todo o equipo. Creo que estamos xerando ocasións para conseguir máis goles, falta esa pizca de acerto, porque creo que a nivel defensivo o equipo está traballando ben, está sendo un equipo sólido, un equipo difícil de batir, está xerando ocasións, e o importante é agora ter esa eficacia que é o que marca a diferencia nesta categoría. Bueno, con respecto á Copa, onde encaixa todo isto, non? Porque evidentemente a prioridade é a Liga e non sei se esperas de cara aos xoves un Mirandés alternativo a que poda vir en xaneiro, xugándose o campeonato de Liga aquí con vos tamén, que é rival directo. Bueno, ao final o que queremos os xogadores é xogar. A Copa é unha competición bonita porque o formato novo dá oportunidades de competir contra equipos grandes e pasas as rondas. Para nós é unha motivación pasar esta ronda contra o Mirandés. Xogamos en casa, vimos dun partido contra un rival complicado nun campo complicado como era o Adarve, custou pasar, tivemos que ir ao penaltis, bueno, para nós é unha motivación pasar. Noutro partido xogamos xente que non estábamos xogando habitualmente. Para toda esa xente sempre é un partido importante, porque ao final estás demostrando que estás ao nivel dos compañeros que están xogando na Liga, e que tamén é un bo partido para reivindicarse. Muy buenas, Carlos. Debe ser esta una de las temporadas con más partidos, ¿no? Tú que llevas aquí, si no recuerdo mal, 12 años ya, tiene que ser una temporada, está siendo una temporada dura por acumulación de partidos. Sí, creo que o ano pasado tamén houve ao principio moitos partidos tamén entre semana, pero sí que igual tamén condicionado polas baixas que estamos tendo. Está sendo duro por iso, porque tivemos baixas por lesión, e creo que esa acumulación de partidos non favoreceu a esa recuperación de xogadores, pero creo que, como dixen antes, temos unha plantilla longa para poder afrontar eses partidos, e coas máximas garantías tamén. Creo que o nivel está moi equilibrado, e as baixas creo que non se notaron en ningún momento. En esta eliminatoria de Copa, onde crees que poden estar as claves? O mellor que xogades de local, eso sempre vos dá un plus, que eles o mellor pensen en outras cousas, onde poden estar as claves para poder pasar? Bueno, é importante xogar na casa, porque nos sentimos máis arropados, máis cómodos,
Entendo que eles virán a pasar a eliminatoria igual que nós, teñen menos tempo de recuperación porque teñen que xogar hoxe, pero creo que como para nós é motivante para eles pasar de ronda. É importante que eles non estean cómodos no partido, que non poidan aproveitar ese potencial ofensivo que teñen, que xa demostraron no partido de Liga ali, que teñen moita eficacia, moita calidade para facer ocasións e definilas. É importante que o partido leve o levemos ao noso terreo. Álvaro. O Pablo. Sí, adelante. Se tiveras que escoller entre pasar de rolda e gañar o Almería, cal das dúas escollerías? É complicado. Evidentemente, o importante para nós é a Liga, conseguir 3 puntos para rematar a primeira volta, para rematar ben o ano, sería contra o líder, sería un subidón de autoestima moi importante, pero o partido que temos máis próximo é o dos xoves, queremos ir a gañar porque para eso estamos aquí, para competir, para gañar e para refrendar o traballo que estamos facendo. Boas, Carlos. Bueno, ves de cumplir aí algúns días, 37 anos. Eu quería saber como te atopas, tanto físicamente como de ilusión, xa con tantas tempadas na élite. Pois agora físicamente ben, despois da lesión estive un pouco peor, costoume máis coller o ritmo dos compañeiros, pero agora físicamente me encontro moi ben. É certo que me axudou moito xogar estes partidos tan seguidos, e semanas en partidos entre semana para poder adestrar en condicións, e logo de ilusión, como sempre, non perdo ilusión por xogar ao fútbol, por adestrar, por seguir competindo, por seguir estando no día a día cos meus compañeiros. A ilusión sigue intacta e eso creo que non o vou a perder nunca. Respecto á túa posición no campo, bueno, Rubén Albés está a utilizar moito de central en fase defensiva, non? Un pouco máis adiantado en fase ofensiva, unha posición que coñeces ben, e supoño que te estás a adaptar á perfección, non? A eses pequenos cambios que te está introducindo o míster. Sí, pois un cambio que xa meteu o ano pasado a final de temporada, o de meter un medio centro de central en fase defensiva, e creo que axuda ao equipo a ser máis sólido defensivamente. Estamos máis cómodos, os centrais poden sair máis a zonas intermedias para poder apretar, e o equipo creo que cando colleu a idea estivo máis cómodo, máis sólido, e bueno, é unha posición xa xogarán de central en outras ocasións, tanto liña de 5 como liña de 4, non é unha posición moi novedosa para min. Estou cómodo, despois en fase ofensiva teño que adiantar a miña posición a unha posición máis natural, e bueno, pois máis ou menos os movimentos seguen sendo os mesmos. Hola, Carlos. No outro partido de Copa do Rei xogaches con varios xogadores do filial, con Carlos Torrado, con Andrés Castrín e, por exemplo, con Dani Vidal, que xogou contigo no medio campo. Que valoración fas do partido deles? Pois a verdade é que estiveron a nivel moi alto. É certo que non era un partido fácil, aínda que era un rival de categoría inferior, pero entre o campo e o nivel deles, que están demostrando un nivel altísimo no seu grupo de segunda federación, creo que estiveron a nivel moi alto tamén eles. Castrín xogou o partido completo, incluso a prórroga, e estivo a un nivel moi alto. Dani Vidal estivo tamén moi ben, lle condicionou un pouco a tarxeta amarela, e Torrado tamén. Logo xogou tamén Luis Castro, que tamén xa xogaron o ano pasado con nós, e creo que o nivel dos xogadores do filial está crecendo. O ano pasado fixeron un temporadón, este ano están tamén a un nivel moi alto. Esperemos que poidan seguir tendo oportunidades e aproveitándoas. Ti es o capitán, dende o partido contra a Ponferradina mellorou lixeiramente a afluencia de público ao estadio. Que mensaxe lle enviarías á afección de cara á segunda volta? Bueno, pois que os necesitamos máis que nunca. Está sendo unha tempada moi igualada, na que probablemente as diferencias estean nos partidos de casa, e aí onde temos que ser fortes, e con eles
Se notou ano pasado nos 2 partidos do final de Liga que con eles somos máis fortes, estamos máis arropados, para nós son fundamentais para tratar de conseguir o obxectivo, un obxectivo importantísimo para todos, para seguir disfrutando do Lugo no fútbol profesional, e que na segunda volta vamos a seguir loitando como estamos facendo ata agora. Por outro lado, o mes que ven vai cumplir 3 anos dende a chegada a Lugo de Gerard Valentín, outro día xerou o gol do empate. Que importancia lle das ao xogo de Gerard Valentín no xogo colectivo do equipo? Para nós é un xogador importantísimo, fundamental, polo desequilibrio que ten, polas ocasións que é capaz de xerar co seu desequilibrio, polos penaltis que provoca, e para nós é un xogador moi importante. Temos un xogo que depende moito da xente de fora tamén, da xente das bandas, e ese desequilibrio que nos dá Gerard é moi complicado conseguilo. Anda por riba, está a un nivel moi alto, e para nós é fundamental ese desequilibrio. E por último, no rival dos xoves, o Mirandés, en Copa do Rei, hai un xogador de Lugo como Iago López, que ano pasado, por exemplo, xerou tamén o gol do empate no partido de Liga co Unión Deportiva Logroñés. Que che parece este xogador? Ben, é un xogador que pode xogar de lateral polas dúas bandas. Aquí contra nos fixo esa xogada moi boa e estivo a un nivel alto. É un futbolista que está en continuo crecemento. O ano pasado era debutante, creo, na categoría, e creo que está demostrando que está a nivel da categoría, que está crecendo e que pode ser un xogador importante no futuro.